Bueno, bos días, damos comenzo. A aprobación se procede da ata sesión ordinaria de 28/5/2026. Alguna cuestión acta? Aprobamos por unanimidade, non? Bueno, vos non estabades, claro. Vos astendos, claro. Vale, pues entonces aprobamos. No, sí, estaban ya en el anterior, sí. Sí estaban. Sí estaba. Entón, unanimidade. Pois, Iso que falta. unanimidade. Na comisión informativa dese previo. É verdade, eso. É que xa nos liamos. Vale. Punto número 2, dación de conta de decretos da alcaldía, que xa atendes. Punto número 3, dación de conta de reparos de intervención. Punto número 4, dación de conta de información económica. E punto número 5, aprobación se procede dos festivos locais 2027. Vamos a ver. Vale, coa finalidade de coordinar o procedimento de determinación das festas de carácter local para o ano 2027 coa Consellería de Emprego, Comercio e Migración para que por este Concello se faga a correspondente proposta de festas locais. Dende esta alcaldía propónse establecer os festivos locais para o ano 2027, o 29 de marzo, os luns de Pascua, xusto despois de Semana Santa, e o 1 de setembro, mércoles das festas das Dores, como tradicionalmente se ven facendo neste Concello. A vista do exposto, propónse a este pleno ditame favorable da seguinte proposta. Primeiro, establecer como días festivos locais o Concello de Ponte Caldelas para o ano 2027, os días seguintes, luns 29 de marzo, luns de Pascua, e miércoles 1 de setembro, miércoles da festa das Dores. E segundo, dar traslado do acordo adoptado a Consellería de Emprego, Comercio e Migración para a súa constancia e publicación nos boletíns oficiais correspondientes. Ben, como xa levamos facendo, creo que é o terceiro ano, non? O luns de Pascua, que está funcionando ben, e así non lo pedirán tamén as empresas para, bueno, ter un cierre máis prolongado e poder facer os seus mantenimientos. E, bueno, como tradicionalmente, pois o miércoles da Festa das Dores. Ten a palabra portavoz do Partido Popular. Se nos imos a votar favorablemente porque tamén en orixe estaba esa proposta hai 4 anos. Gracias. Portavoz do BNG. Sí, nós tamén imos votar favorablemente porque a parte xa está establecido e entonces pois non vamos a opoñernos. Ben, votos a favor da proposta, entendo por unanimidade. Vale, punto número 6, a aprobación se procede da proposta de alta no inventario municipal no tramo final da estrada EP 0203 Caritel-Anseu. Vale, ditame da proposta. En data do 8/2/2024, o Concello de Ponte Caldelas solicitou á Deputación de Pontevedra a cesión da titularidade dun tramo da EP 0203 a efectos de poder acondicionar a vía, mellorar a seguridade da mesma, así como realizar diversas melloras no entorno. Xunto a dita solicitude chegouse informe asinado polo Enxeñeiro Técnico de Obras Públicas con data do 25 de xaneiro de 2024. O Concello de Ponte Caldelas, previa consulta do personal técnico da Diputación, solicitou de novo a cesión de dito viario no tramo que aí se indica, que é desde o cementerio de Anseu hacia baixo. O 28/11/2025, a Diputación de Pontevedra no pleno ordinario acordou aceptar a transferencia do viario indicado solicitada polo Concello de Ponte Caldelas. A Comunidade Autónoma de Galicia, por decreto 42/2026, do 4 de maio, publicado no Diario Oficial de Galicia, en data do 19 de maio de 2026, aprobou o cambio de titularidade a favor do Concello de Ponte Caldelas, do tramo final da estrada EP 0203 Caritel-Anseu, de titularidade da Diputación Provincial de Pontevedra. Vista acta de entrega do Concello de Ponte Caldelas do treito final da estrada provincial EP 0203 Caritel-Anseu, asinada polo alcalde por doña Belén Cachafeiro, que é a diputada de Infraestructuras, ante a súa condición de diputada de Infraestructuras Públicas e Mobilidade da Deputación de Pontevedra, publicada no Boletín Oficial da Provincia o 8 de xuño de 2026. Consta plano onde se sinala o tramo a dar de alta no inventario. Vista Provincia e Alcaldía do 15 de setembro de 2026, no que ordena a inclusión do inventario municipal do tramo da estrada anteriormente sinalado.
Propónse incluir no inventario municipal de bens, de dereitos, coa cualificación de ben dominio público a efectos de uso de servicio público, uso principal, camiño co seguinte detalle, que aquí vos indica, e, segundo, realizar os trámites pertinentes para a inclusión do citado viario no catastro e no registro da propiedade. Ben, outra modificación do inventario, acordadevos que vos había comentado que non nos dera tempo a leválo na anterior modificación, e, bueno, pois é unha incorporación neste. Unha parte dese viario onde as casas están moi pegadas á carretera e genera, bueno, esa afección da Diputación genera bastante conflito cos veciños e, bueno, é algo que levábamos pedindo, a verdade, un montón de anos. Tengo que decir que a actual Diputación solicitámoslo e automáticamente iniciou o proceso para acceder ao Concello, así que estamos agradecidos por ello. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Si neste tema ímonos a abster. Portavoz do BNG. Vamos a ver, neste tema pregunto si tras esta tras esta concesión por parte da Diputación se vai incluir na modificación do inventario que está ahora a exposición pública ou vai ser para unha posterior? No, a que está, isto unha vez que se aprobe, exponse públicamente esta, concretamente. Vale, anterior vale, que ahora mismo pleno todavía nos incluiría, aunque esté a exposición pública, estas modificacións que se van a incluir. Claro, bueno, nos ten 30 días. A favor porque pensamos que é unha medida que é boa pos veciños, entonces, pois, non estamos sempre do lado dos veciños. Vale, entonces, votos a favor da proposta. Entendemos que 10, abstencións 3, non? Vale, punto número 7, aprobación inicial, se procede a ordenanza do bono taxi. Ben, considerando que o Concello de Ponte Caldelas, en uso das potestades reglamentaria e de autoorganización, ten atribuídas en virtude do artículo 4 da Lei 7 do 1985, de 2 de abril, a base reguladora de réxime local, en exercicio das competencias conferidas no artículo 25 2G, e de conformidade co artículo 49 da lei, propoño ao Pleno a seguinte proposta: aprobar inicialmente a ordenanza municipal reguladora para a concesión de prestacións de carácter económico en forma de bono taxi, dar ao expediente de tramitación publicidade preceptiva mediante exposición do mesmo no tablero electrónico deste Concello no boletín oficial da provincia por plazo de 30 días hábiles, dentro dos cales os interesados poderán examinalo, expor as reclamacións que estimen oportunas. E terceiro, considerar, no caso de que non se presenten reclamacións ao expediente no plazo anteriormente indicado e de acordo definitivo en base ao artículo 49.g da Lei 785 da Lei Reguladora de Bases de Réxime Local, procedendo a publicación no texto íntegro do boletín oficial da provincia de Pontevedra e a efectos da súa entrada en vigor. Ben, isto, como sabedes que xa habíamos anunciado, se aproba ese reglamento, hubo que facer unha exposición previa de 15 días e o bono taxi, bueno, pois é para intentar nos 33 núcleos que temos no Concello, as persoas maiores ou con discapacidade, pois poder ter este servicio para ir ao médico, facer as compras, xestións, peluquería, tomar café ou socializar, que tamén é importante, non? É un servicio gratuito, organizado por zonas, a demanda. Cada zona cada aldea terá un día a semana o seu traslado gratuito ao casco urbano mediante taxi compartido, con horarios establecidos. Deben solicitalo ao Concello, unha vez que se lle conceda se lle dará unha tarxetiña e, bueno, para facer os viaxes chama ao Concello para reservar a viaxe e dentro do Concello se coordinará cos taxis o listado de xente que teñen que ir a recoller o día seguinte. Eu apoio os taxis tamén, que son 9, ao comercio de proximidade, sobre todo para que, bueno, ninguén teña que marchar da aldea porque pois non teña capacidades para conducir, non? Eso para nos era moi importante, non? Bueno, entendemos que este non é un reglamento que non supón un gasto, supón un investimento na calidade de vida dos nosos veciños e veciñas, non? Vivir no rural non pode supoñer quedar aillado cando un ten determinada idade e tamén para ter un incentivo máis para poder vivir no noso pobo e, sobre todo, vivir na aldea, non?
Ben, ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Sí, nós non nos imos a poñer a posta en marcha deste bono taxi, en tanto en cuanto formaba parte dunha das medidas do programa electoral coa que nos presentamos ás eleccións. Sin embargo, ímonos a abster porque consideramos que o regulamento podría ser un poquinho máis flexible, porque as necesidades da población non se, debería ser un pouco máis flexible, como decimos, e non axeitalos a un día concreto que podría limitar un poquinho o servicio. Evidentemente, o servicio tamén hai que esperar a que se desenrole e a ver como funciona, pero nos consideramos que podría ser un poquinho máis flexible e máis adaptado ás necesidades da veciñanza. Por lo tanto, ímonos a abster. Portavoz do BNG. Vamos a ver, eu concordo tamén co compañeiro do PP que sí, que o reglamento podíase modificar e adaptar un pouquiño, porque claro, ter eses días, si un de Chaín ten o médico miércoles, non pode ir notarse o xoves. Por exemplo, eso o mellor habría que adaptarlo e ser un pouquiño máis flexible, neso estamos de acordo. Despois, a dotación económica, non sei se a dotación será suficiente, eu creo que, como emerxencia social, creo que estaban 6.000 euros nos orzamentos ou algo así, non? Bueno, veremos o funcionamiento desta medida, pero, bueno, penso que é unha medida positiva e vamos votar a favor. Ben, hai poucos concellos ou prácticamente ningún que teñen este servicio, entón, bueno, hai que poñelo en marcha. Hai que darse conta que en Montecaldera son 33 aldeas, son 300 kilómetros. Vamos a ver como funciona. En principio vamos a facer por zonas e iso hai que ver como evoluciona. Pode haber, ao mellor, unha zona que haya máis demanda que outra e ao mellor despois se pode ir, digamos que modificando. Bueno, eso, hai que ir vendo como funciona. É un reglamento inicial que creo que, bueno, que é unha necesidade que nos demos conta, ¿no? De que, sobre todo mulleres de determinada edad, viudas, con pensiones bastante limitadas e que non conducen ou xa non teñen capacidades para elo e que se encontran un pouco ailladas, ¿no? Entonces, bueno, o que ten coche, pois dache moita independencia e mentras podas utilizalo, pois, digamos que unha parte importante da saúde mental e de ter esa independencia importante, cando te ves sin capacidades ou posibilidade de conducir, te podes ver aillado e, bueno, para eso aí ten que estar o Concello. O dito, vamos vendo como funciona e no diseño de estas rutas e no orzamento, tamén a ver cuántos peticionarios hai e como vai evolucionando. No obstante, é unha partida flexible que se pode incorporar igualmente máis diñeiro ao largo do ano. Ben, procedemos á votación, entonces. Votos a favor da proposta. Abstencións, 3. Vale, punto número 8. Mocións, rogos e preguntas. Alguna moción? Nos habíamos presentado unha moción por rexistro sobre a mellora do abastecimento das aguas dos núcleos rurais. Vou na ler, por si procede a urxencia da votación. Vale. Vamos a ver. O Concello de Pontecaldelas conta con 5.600 habitantes, deles uns 1.400 veciños viven na vila e outros 127 en Parada, o resto, 4.073, un 73% en núcleos pequenos ou aldeas. O abastecemento de agua potable é competencia dos concellos desde a aprobación actual Constitución, segundo o artigo 26.1 A da Lei de Bases de Réxime Local e a propia Lei de Aguas de Galicia, artigo 5. A xestión do ciclo de agua a nivel domiciliario recae directamente sobre a administración municipal. O abastecemento da vila está xestionado polo Concello, segundo as nosas contas, subvencionado polo Concello, xa que se destina máis fondos que os que recauda. En Pontecaldelas, ese 73% da población abastece de sistemas de abastecemento autónomo ou traídas veciñais xestionadas por comunidades de usuarios. Nestes casos, a responsabilidade do mantenimento diario recae nos veciños, pero o Concello tamén mantén a competencia subsidiaria. Sabemos pouco da súa situación, pero nunha vista xeral creemos que hai sobre 29 traídas veciñais. Non sabemos cantas están sin legalizar, sen concesión pública de Aguas de Galicia. Problemas severos de falta de higiene, limpieza de infraestructuras, materiais degradados, falta de control analítico mínimo, nin sequera o Concello fai a súa parte das analíticas en Villa, comunidades
embellecidas, sin relevo, sin acceso á información e a legalidades. As axudas nunca chegan a eles por esta falta de capacidade. A distribución con pérdidas, nula xestión de demanda, contadores, e tamén captacións con pouca resiliencia á seca por ser maioritariamente de manantiais de superficie. Un clima cambiante, con episodios cada vez máis severos de seca extrema e calor, ameazan case todos os anos un servicio básico dunha sociedade evoluída. En definitiva, Ponte Caldelas, en moitas dos seus núcleos, é unha sociedade terceiromundista no abastecemento de agua potable, pouca, mal xestionada e moitas veces non é potable, e infraestructuras que dan mágoa. Ata agora, o papel do Concello está limitado a axudas de materiais para obras de xeito discrecional por parte da Alcaldía e accións de urxencia tipo estados de guerra con camións cisterna. Entón, propoñemos un acordo. Dotar en orzamentos do Concello unha partida todos os anos destinada á mellora de control sanitario das traídas veciñais, igual que hai unha medida de emerxencia enerxética, de emerxencia social, que agora adaptamos ao bono taxi ese, pois tamén se podía crear nos orzamentos pois unha partida para este tipo de melloras das traídas. Dotar en orzamentos do Concello unha partida para comenzar, despois dun estudio preliminar da situación das diferentes traídas, as conversas e xestións necesarias para a mellora da xestión e das infraestructuras veciñais de augas máis alá do salvamento da última hora cando xa non hai auga, priorizar as captacións de fondos das diversas administracións, pero tamén proveer de fondos propios cando fora necesario e as traídas en peor estado e máis limitadas o demanden na súa capacidade de xestión. De xeito transversal, se debería ter como obxectivos que nuns anos todas as traídas estén legalizadas, con depósitos de boa calidade sanitaria, dotar unha cantidade suficiente mínima de 500 litros por casa de usuario en casos de seca extrema sen necesidade de axuda externa e maioritariamente con control por controladores de demanda. E colaborar formando as directivas das comunidades nos trámites de xestión, tanto sanitaria como os protocolos de adaptación ás obrigas establecidas no Real Decreto 3/2023 de calidade e sanidade de agua de consumo, como a suba de datos á SINAC e outros trámites de obrigado cumprimento para cumprir a legalidade. Se queredes, votamos a urxencia, nós queremos que sí. Bueno, neste caso, presentástela, non a incorporamos no orden do día porque entendemos que a axuda ás comunidades de aguas así está dando. No noso caso, vamos votar en contra da urxencia, que non é en contra de axudar as traídas de aguas, porque xa o estamos facendo, non? Axudamos a todas as comunidades de aguas, a todas. Isto que pon vostede aquí, de xeito discrecional, bueno, ademais de ser mentira, e sábelo, é de mal gusto, porque axudamos a todas por igual. Todas, sin excepción ninguna. Colaboramos en materiais, cando nos lo piden para facer obras, en levarlle agua, en reparacións, en desatascos, en asesoramento técnico e administrativo. Axudamos a tramitar as subvencións da Xunta e da Diputación, a todos, e sábelo. Cada comunidade de aguas, bueno, pois se os veciños deciden que non poden ou non queren asumir a súa xestión, o Concello asume íntegramente, como asumimos recientemente a de Caritel. Ahora, eu confío na xestión que fan os veciños e na súa independencia. Queren gestionar a súa agua, pídenos axuda cando necesitan, axudámoslle e, hombre, creo que están bastante ben gestionadas, non? E o exemplo é no caso da que vostede leva en Xaín, está ben gestionada e axudamos a que se paga ese axude a toda a tramitación de todas as axudas. Claro, para que o Concello poda asumir cualquier tipo de acción, de analíticas ou que sea, bueno, como no caso de Caritel, ten que ter a titularidade da explotación, o mantemento, e, por lo tanto, xa tería a responsabilidade sanitaria. Pero tamén, claro, pasarían a pagar os recibos o Concello e o impuesto e a tasa da Xunta. Que conste que o que cobra o Concello non dá nin para a mitade do que genera o gasto sanitario da agua, polas analíticas. Pero, claro, non llevamos a impoñer a ningunha comunidade de aguas que a agua que pase a ser gestionada polo Concello. Nos axudamos a todo o mundo e, home, eu confío, que son Danceu e ali a verdade é que a agua está moi ben gestionada, hai moita implicación dos veciños. Acórdome que meu pai estuvera na comunidade de aguas, que ali estuvo todo o pobo, hai 30 ou 40 anos, que íbamos todos a limpiar o monte, todos os veciños nas súas aldeas fixeron unha inversión importante en tuberías,
en facer depósitos, en buscar manantiales. No caso de Caritel, bueno, non o quixeron ceder, non o quixeron manter e cederonlle todo eso ao Concello. Eu non estou moi de acordo neso, porque ao final, bueno, o Concello asume unha instalación que pagaron os veciños. Simplemente agora asume a súa gestión. É un pouco, con estas exigencias todas de Aguas de Galicia, é un pouco o que busca Aguas de Galicia para despois ter que pagar esa tasa, ese imposto que a día de hoxe as comunidades que se gestionan a nivel veciñal non a pagarían. Pero bueno, eu creo que axudamos a todos por igual e creo que a gestión de agua en Ponte Caldelas está sendo bastante boa. Quero decir, a día de hoxe, salvo un problema puntual en Cuñas por un atasco e que tuvimos que soportar de agua, un problema puntual en Silvoso, está bastante ben gestionada, non está habendo problemas de agua. Bueno, creo que, comparado con outros concellos, non estamos nada mal. Vamos a ver, pero según o Real Decreto este 3/2023, o Concello ten a obriga de facer dúas analíticas en grifo de usuario, non dice que sea na xestión da agua que xestiona aquí no Concello, o sea, dentro da vila, dice de usuario, e despois as que ten nos edificios públicos, que hai edificios en distintos lugares. En Saín, por exemplo, é o Centro Sociocultural, que é do Concello, ali que eu sepa non se fai ninguna analítica. E despois hai outros, como o Danceu, e algún máis que teñen a cesión ao Concello, que eu penso que, interpretando esa lei, sería obriga de facer esas analíticas. Pero, bueno, eu que decimos, vamos, e despois o tema de subvencións, igual que se subvenciona aos veciños para aplicar a ordenanza esta do bono taxi, tamén se podecía subvencionar as comunidades cun fondo. O sea, evidentemente, crear unha ordenanza, crear unhas bases, crear un xurado para logo asignar esas subvencións. Non estamos dicindo o Concello asuma a xestión das comunidades, simplemente que as axude. A ver, pero xusto que sea a demanda, carai. A ver, o ano pasado, fai 2 anos, axudamos a unha comunidade de aguas de Forzáns. Bueno, gastamos ali casi 10.000 euros en material. O ano pasado gastamos uns 9.000 euros en material en meter a tubería nova na esfarrapada, porque estaba toda na antigua, chea de roturas, e gastaba máis en reparacións que metela nova. Colaboramos cos veciños, claro. Unha comunidade de aguas como a Esfarrapada, tuvemos que facer unha inversión puntual o ano pasado, ou en Forzáns, unha mangueira nova vai durar 30 anos. Quero dicir, uns anos terán máis demanda unhas comunidades e outras. Se tú estableces un diñeiro para todos, tú en que vas a gastar? Claro, quero dicir, cando necesites... Unha medida moito máis transparente e moito máis fácil de fiscalizar. Hombre, a demanda, en función das necesidades dos veciños, creo que é o mellor. O mellor, a Esfarrapada non ten necesidade de pedirnos nada máis en 10 anos. Un ano puntual que si o necesitaron e lle axudamos. Hombre, eu creo que lle estamos axudando todos por igual e creo que estamos facendo correcto. Claro, se tú lle das un diñeiro a, non sei, 1.000 euros a cada comunidade de aguas, vai non gastar no que necesite ou no que non, porque ten que gastar. Entonces, hombre, creo que eso non é o correcto. Hai anos que necesitarás inversión e hai outros anos que non. Despois, aparte, habría axudamos... que facer un reglamento de acordo ás necesidades reales. Bueno, fiscalizar, evidentemente. Igual que estas subvencións da Diputación e da Xunta, tú tens que facer un proxecto, tens que justificar a necesidade e tense que o aprobar. O sea, non cho dan porque sí, danche en función do que tú precises e necesites, que creo que é o que facemos nós, sin subvención, pero é o que facemos. Bueno, en todo caso, eu considero que as comunidades de aguas en Ponte Caldelas, e iso é algo que hai que agradecer aos veciños, están moi ben xestionadas, e, bueno, esperemos que siga sendo así, porque tamén sei que é unha labor que non gusta, que a veces hai que andar peleándose cos veciños porque non todo o mundo está concienciado, é unha labor totalmente altruista e que pode generar, pois eso, como pasou aquí en Cuñas, que non tiñan agua e tiñan un problema e a xente exigía e, bueno, a verdade é que o pasaron moi mal aí a comunidade de aguas uns días, axudámoslle, agradecéronolo e, bueno, animámoslos para que sigan, porque ao final, se todo o mundo se desentende, pois ao final acaba no Concello, lóxicamente, e creo que non sería o xusto despois da inversión e o traballo que fixeron os veciños de cada unha das aldeas durante moitos anos. Bueno, pola nosa parte, vamos a votar en contra da urxencia.
o dito porque estamos axudando as comunidades de aguas e seguiremos las axudando sempre. Ben, votos en contra. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Sí, nos dúas cousas. Con respecto ao tema de urxencia, nos vamos a votar a favor porque consideramos que todos os puntos que un grupo municipal considere de interés para a corporación debe ser tratado. Vos que sodes novos, pero o habitual é que non se incluya ningunha moción. Eu debo aquí 7 anos e ningunha. E despois é que debatilo por urxencia, tampouco prácticamente ninguna. Cando debería ser unha práctica habitual. Eu tamén o que vos digo, que desde o Grupo Municipal do Partido Popular estamos abertos a presentar mocións conxuntas por aquilo de se teñen máis peso desa maneira e se incluyen en orden do día. Como sabedes, porque nos protestamos varias veces de que non se incluíran, e nos indicaron que quen modera e quen decide a orden do día é o alcalde. Claro, sí, efectivamente é así, pero normalmente o procedimento en todas as corporacións, en todas que eu coñezo, é incorporar as mocións da oposición. Iso con respecto ao tema da urxencia, por lo tanto, vamos a votar a favor desa promoción ou de calquera outra. E con respecto ao tema en sí do que plantexades vos, nos, si pasa o filtro da urxencia, tamén votaremos favorablemente, porque evidentemente é interesante facer un regulamento que non sea discrecional, non? Como fai mellor a Xunta de Galicia e a Diputación, que gracias á Xunta e a Diputación temos a posibilidade, os que temos, no que temos traídas veciñais, de poder, pois, dentro do que cabe, pois, parchear o sistema para que poda seguir funcionando, non? Eu, desde logo, pois, agradezo ao alcalde que faga esos investimentos, porque son moi necesarios no tema da auga, que é así. Os veciños que vivimos nas zonas rurais sin abastecemento municipal e sin alcantarillado, que tamén hai que decir que este concello non ten alcantarillado desde hai 12 anos ou 11 anos, non hai máis metros de alcantarillado, por desgracia, pero, bueno, agradecerlle ao alcalde que, efectivamente, cando hai unha petición que el considera oportuna, pois se apoie e se leve a cabo. Pero, como decía o compañeiro do BNG, eu creo que deberíamos facelo dunha maneira tamén máis transparente. Non creo que sea o método que decía vostede, non, 1.000 euros por comunidade de agua. Non, eso non creo que sea a alternativa. Quizás sea pois é unhas bases que regulamenten ese tipo de axudas en función das necesidades e do proxecto presentado, pois evidentemente dar esa subvención. E insisto, non de forma discrecional, nem digo que estean mal, pero o que digo que sería máis transparente, como digo o compañero do BNG, facelo directamente a través dun regulamento. Por lo tanto, si vamos a votar a favor da urxencia e se ao final pois eso, pasa o filtro, pois votaremos a favor da moción do BNG. Ben, bueno, eu entendo que transparente e non creo que haya ningunha comunidade de aguas, ningunha en todo o Concello, que poda decir que non lle hemos axudado en todo o que se nos pedía. Bueno, votos en contra da urxencia, 8, votos a favor, vale, queda rechazada. Vale, alguna moción máis? Non, rogos e preguntas. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Sí, dous rogos que nos trasladan a veciñanza, unha é referida a playa fluvial, que, bueno, que daqui en prensa saliu de que era o terceiro ano consecutivo que non tiña bandeira azul. Eu creo que nos 11 anos que leva vostede como alcalde, creo que se hizo un par de veces, e mellor, igual estou errado, pero bueno, porque seguimos sin socorrista, a pesar de que sempre lle facemos un rogo de que convoque as plazas con antelación suficiente para poder contratar aos socorristas. Pero bueno, o rogo non era tanto eso, como que revisen a piscina pequena, chamarlle unha maneira, que parece ser que, bueno, que presenta un aspecto, unha imaxe mellorable, que podía ser, pois, obxecto dunha limpeza, si pode ser. E outro tema que non sei se o levará o BNG, que o leva habitualmente, que creo que hai un pleno ou dos que non o levan, é preguntarlle polo tema da débeda con Pontevedra, como está esa situación de reclamación, e, sobre todo, preguntarlle que nos trasladan a algún empresario que como se vai a arbitrar, no sentido de que, se ao final vostede ten razón, que non digo que a mellor a teña, ou que ya dean, se se vai a revertir os cartos pagados por eses empresarios demais, no sentido de que o custe da auga era superior, e incluso tamén preguntan como non se aplica, se usted tan seguro de ter a razón e de gañar ese pleito con Pontevedra, como non se aplica esa rebaixa que vostede está plantexando con respecto ao Concello de Pontevedra nos recibos que pagan habitualmente esas empresas, nada máis. Ben, avisaron nos onte tamén da piscina da Playa Fluvial e iban hoxe ali a limpiala. Bueno, con respecto ao da agua de Pontevedra, bueno, está a demanda feita, está pendiente de xuicio. Non é que os empresarios paguen demais, os empresarios pagan o que lle corresponde. Que pasa? Que, claro, que pasa? Que a nós, Pontevedra, quería que lle trasladáramos a 1,06 € todo o que se lle cobraba os empresarios a Pontevedra.
Claro, pero no Pontevedra non dá todo o servicio. Gran parte do servicio está no Concello de Ponte Caldelas e gran parte do coste que seguimos asumindo. O coste de bombeo, o coste das reparacións, o coste de ter un fontanero, o coste do cuadro eléctrico, o coste dunha empresa, o GPO, que emite os contadores e emite os recibos. Todo eso, hasta ahora, pagaban os veciños de Ponte Caldelas cos seus impuestos. Porque todo o que recaudábamos das empresas, todo iba para Pontevedra, con un excedente que é metros cúbicos de máis. Bueno, todo eso, as empresas agora pagarán o coste do servicio e nos trasladaremos a Pontevedra o coste real, supoño que ha sido determinada a juez, espero, o coste real da agua, do que vale o mantenimiento da agua, ou a cloración e os bombeos e todo o coste da agua, pero non como se fóramos unha empresa máis do seu polígono, porque entonces, claro, tería que asumir todo o gasto dentro do noso polígono e non o está asumindo. A maiores tamén, incluso, as liquidacións que nos manda Aguas de Galicia pola agua que vertemos ao Édar de Placeres. Todo eso seguimos pagando todos os meses. Claro, non, o servicio non se deixou de dar. O que nós estamos en desacordo, e, bueno, aí terminará o juez este agravio comparativo, como hai concellos que pagan 0,18 e non son 0,06. Bueno, como non se atenderon a negociar e como isto ou pagas a extorsión ou che corto agua, bueno, pois non nos quedou máis remedio pois que recurrir á xusticia. De entrada, a sentencia inicial, as medidas cautelares, o xulgado proíbe expresamente cortar agua, porque a agua non é de Pontevedra, a agua é de todos. O que hai que pagar é o que vale, a gestión da agua, non como se fóramos nos unha empresa máis. A relación entre as administracións ten que ser outra. Entón, bueno, a espera de sentencia, en 2 ou 3 meses debería de poder estar, antes de final de ano debería de estar a sentencia. E aí veremos. Tamén é verdade que se realmente nos dá razón o xulgado, a Pontevedra vamos a reclamar esos 5 anos do que pagamos de máis. Que a 0,22 son casi 700.000 euros que lle demos de máis a Pontevedra. Entonces, a ver se a cousa vai ser ao revés. En vez de que lle debemos cartos, igual nos lo deben a nós. Entón, esperemos a ver que pasa. O juez decidirá. Entendemos entonces que se hai unha rebaixa no custe por parte de Pontevedra, por decir unha maneira, non se vai a repercutir nos empresarios. É dicir, se a materia prima é máis barata, non se desconta. Repítome, o sea, Pontevedra cobra 1,06 € o coste do servicio da agua ao polígono do Campiño, pagando todo, elevando toda a gestión do seu polígono. Pontevedra non vai cobrar a agua, pero a gestión dentro do polígono, todo o coste dentro do polígono sigue sendo do Concello de Ponte Caldelas e seguimos pagando todos os meses, que hai que pagarlo todos os meses, os gastos que genera. A partir de aí, veremos se nos podemos, veremos o que establece o metro cúbico, o precio que establece o xulgado, e veremos a ver se podemos facer un axuste ou non podemos facelo, porque hai que pagar eso, a agua, e despois hai que pagar as liquidacións da depuradora de Placeres, hai que pagar o bombeo, as reparacións do bombeo, a instalación eléctrica, a empresa o GPO, que emite os recibos, o fontanero, as averías. Bueno, veremos a ver se temos opción ou non. Non nos negamos a nada, pero temos que ver que día a sentencia. Alguna cuestión máis? Ten a palabra portavoz do Mega. Sí, bueno, nos tiñamos aquí unhas preguntiñas. Para cando o arranxo da estrada Cristo Rei Cruz de Brasil, que creo que estaba incluída no plan este de melloras de arranxo de estradas, porque claro, os veciños de Bartara e de Xustáns pois están preguntando. Outra pregunta, o mesmo nas estradas do cementerio da Vila, por onde discurriu unha parte do trazado do último rally, que, vamos, quedou bastante dañada despois do paso dos vehículos do rally. No mesmo, a estrada de Vilarchán a Salgueiral, se estaba proxectada xa arreglala neste paquete de melloras e de arranxos ou queda para outra vez. Cuarto, as obras do Parque de Infantil de San Roque están a cumplirse os prazos de execución, porque estamos nun momento en que os rapaces teñen máis tempo libre, que están de vacacións e non poden disfrutar do parque. Entón, non sei se está cumplindo cos plazos de execución, o mesmo preguntamos por o resto das obras que están en curso, e, bueno, esperamos que sí e que se cumplan os plazos. E despois, unha pregunta que se fixera no pleno anterior, sobre a limpeza da parcela particular anexa ao Centro Cultural de Chaín,
que os operarios da subvención da Diputación xa están operativos, que foi como dixo vostede, que en canto entraran a traballar, pois se procedería a facer esas limpezas que hai pendentes, pero esta vexo que xa pasaron 2 meses e o desbroce sigue sin facerse, co perigo que ten, porque ali realizanse actividades, e ao mellor para setembro se vai a realizar ali un xantar, ao mellor con cerca de 100 personas, e o risco de incendio está ali. Vale. 5 camiños, Cristo Rei, está a cartera do cementerio, bueno, todos estos, os 5, están en licitación, en fase de licitación. A ver, vamos a ver si despois do verán, porque, bueno, complicado, as empresas de asfaltado están todas saturadas, con un montón de obras, sobre todo de carteras nacionales, da Diputación, da Xunta. Bueno, está en licitación, a ver si conseguimos adjudicalo despois de o acabar o verano e de cara a finales de ano se pode executar. Vilarchán-Salguiral, ese tramo que lle corresponde con Decaleras, bueno, se queda para outra vez, porque non ahora mismo non está incluído en este paquete. No tema do parque infantil, igual que a pista de pádel, que, bueno, pedir unha ampliación de plazo, pedir un prórroga, claro, tens que concedella, non hai máis remedio. Al final, isto dos plazos e as empresas empeza a ser un gran problema para todos os concellos. Non teñen personal, collen moitas obras a vez e bueno, pois, en fin, están acabando, a ver se conseguimos que o parque infantil en unha semana ou 2 poda estar listo. Esperemos que sí, e a pista de pádel tamén. Quen está cumplindo os plazos, por exemplo, é a empresa que está facendo as termas, está cumplindo bastante ben. Bueno, tamén é unha novedad, porque normalmente non se suelen cumplir en ningún caso. E vostede decíame a última vez esta parcela ao lado da Casa de Pueblo de Chaín. Bueno, a ver, comento con a Ingeniera Forestal, no obstante, acabamos hoxe de desbrozar todas as aldeas por fin, e empezamos no polígono da Rigosa, vale, que estamos limpiando a parte que falta do polígono, e a partir de aquí, bueno, pues empezaremos a facer as ejecuciones subsidiarias que temos preparado, que temos moitas. Hai un equipo que acaba o martes, pero, bueno, hai outro equipo que lle quedan 2 meses e o outro equipo bota hasta final de ano. Entonces, bueno, trataremos de facer todo o que se poida. Alguna cuestión máis? Por a nosa parte, non, gracias. Bueno, pues nada, moitas gracias. Que teñas bo verán. Levantamos a sesión. Felices vacacións.